O Concello de Portodosón, entidade organizadora da Festa de Exaltación do Polbo, está nestes días a ultimar os derradeiros detalles do evento, que se celebrará este próximo sábado 10 de agosto na esplanada portuaria da localidade. Como xa ven acontecendo en anos anteriores, os cociñeiros da Pulpería Veloso de Ponteulla serán os encargados de cocer o produto estrela da degustación. Pulpería Veloso será o encargado un ano máis de facer a degustación este ano da Exaltación do Polbo. Como digo, 26 edicións, das cales nas primeiras épocas eran organizadas pola Asociación de Empresarios de aquí de Portodosón, e xa no 2013, cando o propio Concello de Portodosón, tras a desaparición da Asociación de Empresarios, se fai cargo de maneira solitaria deste evento, da organización deste evento. O polvo, que é un produto do cal nas nosas lonxas se vende e se comercializa en gran abundancia, por ser Portodosón un porto dedicado en gran parte do ano á pesca deste cefalópodo. O Concello sonense programou tamén unha serie de actividades paralelas á propia degustación, que incluirán un grupo de música tradicional que amenizará a sobremesa e hinchables para os máis pequenos. Volverás ademais a organizar a tradicional andaina dende Boiro dos últimos anos, da man dos International Trekkers. Saliremos sobre as 9 da mañán desde Boiro con destino aquí ao Son. Unha vez que cheguemos ao Son teremos un tapeteo de polvo que é algo que nos fai veloso para todos aqueles participantes. Todos aqueles participantes recollerán uns tickets cando suban no autobús ou ben en Boiro para despois poder degustar o polvo. O pasado ano degustáronse uns 1000 kilos de polvo, repartidos nunhas 2000 racións. Unhas cifras que agardan polo menos repetir na edición deste ano. Os comensais poderán degustar o polvo a partir das 12 do mediodía. A ración de polvo terá un custe de uns 12 euros e servirase acompañada de empanada, viño e refrescos.